Moi bons días a todos e a todas. Imos dar comenzo a esta sesión de pleno extraordinario con un único punto na orde do día, aprobación do expediente de modificación de créditos 54/2026, subexpediente 01/2026 de suplemento de crédito. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, bos días a todas e a todos. Bos días neste pleno extraordinario que quixemos facer nestes primeiros días de xullo para adiantar e axilizar asuntos importantes para a cidade. Hoxe distribuímos os remanentes de tesourería. En total, 3.630.000 euros destinados a inversións e a mantenimento. A cantidade máis grande é para aglomerados e mantenimento dos viais da cidade, que aumentamos en 1.250.000 euros para arreglar camiños e rúas para aglomerados de rúas e de viais. Os viais, os baches e as rúas son unha das grandes preocupacións dos veciños e das veciñas. Pois normal, tras tantos anos de abandono, e seguiremos acometendo todas as obras e as inversións que fagan falta ano tras ano, como levamos facendo dende que chegamos ao goberno. Moi importante porque usamos remanente para financiar inversión. Se o tivéramos metido no presuposto do 25, pois este 1.250.000 euros que agora destinamos a mantenimiento de viais, tería que ir financiado con préstamo. E así podémolo acometer con fondos propios sen ter que endebedarnos máis do necesario. E tamén outras partidas para atender as necesidades que nos plantexaron os negociados. Vai tamén unha partida importante para recursos humanos para asumir os incrementos retributivos derivados da Lei de Presupuestos Generales do Estado e outras actualizacións. Aumentamos tamén as partidas para educación, para cultura, para emprego, etc. Entre outras, pois a Cátedra Concepción Arenal, os xurados do Premio de Investigación, servicios de museografía para os museos que se van a abrir na cidade. 40.000 euros para museografía. E tamén actividades para a promoción e proxección da cidade de Ferrol. Tamén incorporamos 140.000 euros, tamén importante, para acometer a obra de emerxencia da praia de Caranza, para poder arranxar o talud. E como vemos, pois obras importantes, non? Para o mantenimento e pavimentación de moitas rúas e viais da nosa cidade. Tamén van dúas partidas para pagar débedas que viñan, do mandato anterior, 45.000 euros por sobrecostes da empresa de seguridade do ano 2021 e 500.000 euros pola sentenza de indemnización do SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, que tamén pois ven do mandato anterior e que por fin agora pois vai quedar pois completamente regularizado, non? En total, e xa para rematar, máis de 3,5 millóns de aumento para inversións e mantenimento da cidade. Financiado, como dixen, con fondos propios, sen ter que recurrir a máis endebedamento por ser financiados íntegramente co remanente de tesourería. Nos xa anticipamos o noso voto favorable na Comisión de Facenda deste luns. E agardamos que nun tema como este, de regularización de procedementos pendentes do mandato pasado e de temas variados das distintas concellerías, e sobre todo ese 1.250.000 euros de mantenimento e pavimento de viais, pois para mellorar a nosa cidade. Confiamos, polo tanto, en contar co seu apoio nuns temas tan importantes para a cidade, polo que invitamos unha vez máis, a sumarse ao proxecto de transformación de Ferrol. Teñen hoxe outra oportunidade para sumarse a este proxecto de todos e demostrarlle aos ferroláns que queren sumar esforzos e remar todos xuntos para sacar Ferrol adiante. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Polo Grupo de Ferrol en Común ten a palabra o señor Suárez.
Moitas grazas, bo día a todas e a todos. Menos mal que anuncia o seu voto favorable. Se anunciara o voto desfavorable sería xa espectacular. En primeiro lugar, está moi ben eso de remar. Algún día lle de comprar un motorciño fuera a borda, porque todo isto que nos conta chega por sorpresa e cunha falta de talante democrático brutal. É dicir, vostedes xa non creen na democracia, agora actúan como os tecnócratas do vello franquismo, tomando decisións como se isto fora un órgano xestor sen máis. Isto é un concello, ten un pleno, ten uns órganos de representación, e aquí o que se trae o destino dos remanentes de crédito que históricamente, cando menos dende que estou eu aquí, son negociados cos grupos da oposición de forma consensuada. Se decide en onde é máis importante investir para ter un mellor para máis transparencia e para ter unha mellor aplicación máis consensuada, máis elaborada de todo o que é necesario para a cidade. Nos temos que ter ese expediente pechado e en base a él asumir que isto está ben, que é correcto e que é o mellor para todos nós. Moi paternalista todo. Por outra banda, ninguna dos conceptos que veñen aquí foron informados. Nos en comisión se nos di de forma rápida pola intervención municipal que a cuota anual da mancomunidade sube polo incremento de custos do refuxio de Mougán. Nunca tivemos noticia de ningún aspecto referente a este incremento de custos, aínda que sexa un aspecto de competencia da mancomunidade, afecta directamente a Ferrol. Ben, se ve aquí que son 150.000 euros. Tampouco se nos di que viais exactos son nos que se vai aplicar esa partida tan importante, que barrios, que zonas, se temos capacidade de incidir en que rúas ou que camiños se vai facer esas reparacións. Quero dicir, nós tamén temos contactos que vostedes tanto presumen coas entidades veciñais e con xente dos barrios para poder ter unha idea de cal sería a prioridade ou a relación de actuacións que debe ter esa reparación. Logo, as actividades destinadas á participación cidadá e a fomento do emprego pues son un misterio. Non sabemos tampouco cales son ni en que van consistir, máis que dúas pinceladas que se dá na comisión respectiva. E logo se omite, non sei se deliberada ou involuntariamente, que un tercio desta cantidade vai destinada a pago de salarios. Creo que iso tamén é importante pues, deixar constancia de que creo que son 1.100.000 euros, se non me equivoco. Sí, 1.120.000 euros son destinados a pagos de salarios e retribucións dos órganos de goberno. Non sei por que non se dá esa explicación na exposición de motivos, tamén será para remar por Ferrol. En calquera caso, nos dende logo entendemos que estas non son formas de proceder dentro dun pleno que aspira a consagrar a democracia e que se trae aquí, como xa dixen, son feitos consumados no que únicamente se pretende ter brazos de madeira. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Polo grupo do BNG ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei, bo día a todos e a todas. Bueno, eu creo que desta proposta de modificación de créditos desde a perspectiva do Bloque Nacionalista Galego, cando menos podemos extraer dúas conclusións. Unha de carácter máis xenérico, que explica un pouco cal é o criterio ou a política económica que está a desenvolver o Partido Popular nesta cidade, e outra máis concreta en función do destino das partidas orzamentarias que se traen aquí. Respecto á primeira cuestión, creo que o que queda patente con esta modificación de crédito é que a xestión económica do Partido Popular, ademais de ser arbitraria, é deficiente. Vostedes nos anuncian de maneira reiterada que aproban orzamentos ano tras ano, pero que modifican permanentemente e constantemente, e ademais de maneira sustancial. Porque esta non é a primeira modificación de crédito que vostedes aproban ao longo deste ano, e que os importes que levan acumulados en modificacións de crédito superan os 11 millóns de euros e chegan casi aos 12 millóns de euros. Por tanto, isto é evidente que vostedes aproban orzamentos que non valen para nada e que, por tanto, a súa política económica é fraudulenta porque vostedes lles din aos veciños e veciñas desta cidade que van a facer cousas no orzamento municipal que despois non executan, como se demostra no baixo nivel de execución deses orzamentos, e fraudulenta porque recurren a modificacións de crédito para despois facer aquelo que vostedes consideren oportuno sin, cando menos, cumprir os mínimos requisitos formais de debate político. Porque miren, eu xa non lles pido que negocien,
que creo que o verbo negociar non debe formar parte do seu vocabulario. Eu creo que isto é inherente á súa organización política, pero cando menos deberían dar conta de que o que pretenden facer con máis de 3 millóns de euros e cando menos explicarlle aos veciños e veciñas desta cidade e permitirlles formar parte e participar en debates tan importantes como é o destino do diñeiro público na cidade de Ferrol. E que ademais, e coa intervención que acaba de facer o goberno, para vostedes isto non é un problema, sino que ademais incluso é unha virtude. Vostedes afirman que é moitísimo mellor financiar estes proxectos con remanente de tesourería que incluílos no orzamento municipal. Creo que deberían empezar a revisar cales son os conceptos políticos básicos para facer política nunha administración pública. E o orzamento municipal é o elemento fundamental para dar ese debate. Non recurrir a remanentes e aprobar pola porta de atrás os proxectos que vostedes consideren. Porque, mire, o primeiro que acontece é que a intervención municipal lles advirte que moi probablemente vayan a incumplir a regla de gasto. Porque se vostedes executan de maneira íntegra estas cantidades, o incumprimento da regla de gasto é case que inmediato. E, por tanto, vindo dunha situación na que xa vostedes incumpliron esa regra de gasto producto de que non gastan o que vostedes din que van a gastar e agora fan esta modificación de crédito co obxeto de que volva a acontecer isto, evidencia o que decía ao inicio da miña intervención, que ademais de ser arbitraria, a súa xestión económica é deficiente. Por outra parte, nas partidas que vostedes consignan o diñeiro de maneira explícita se evidencian varias cousas. Primeiro, que o Concello de Ferrol sigue cun déficit estrutural de personal. €500.000 para pagar horas extras. Horas extras que hai que abonar porque os servizos municipais non teñen o personal suficiente para desenvolver estes traballos, a pesar da propaganda que levamos tempo escoitando por parte do goberno local. E iso sí, teñen que pagar a ese personal directivo, a eses asesores que vostedes contrataron desde o inicio do mandato, porque obviamente desenvolven o seu traballo. Pero isto acontece ao mesmo tempo que non existen persoas, nin funcionarios e funcionarias suficientes para prestar os servizos básicos que demanda a cidadanía. A segunda cuestión que creo que é importante salientar é que unha parte importante destes recursos están destinados á apariencia, a desenvolver o logotipo do Museo de Ferrol, non temos museo, pero vamos a ter logotipo, e a destinar recursos para propaganda de la marca Ferrol, sin saber exactamente para que nin en que concepto. Este criterio que vostedes aplican en toda a súa práctica política de anunciar cousas, pero non saber exactamente que hai detrás deses anuncios, pois creo que tamén é cando menos cuestionable. €500.000 para pagar unha suposta sentencia xudicial que o Concello de Ferrol, no seu momento, decidiu non abonar. E creo que o lóxico, vostedes, defendesen a postura na cal o Concello de Ferrol non ten por que abonar eses sobrecustes que están a demandar as empresas que prestan o servizo do SAF nesta cidade. E, por último, e en referencia ao €1,5 millón que vostedes incorporan para desenvolver asfaltados ou rebacheos nesta cidade, únicamente decirlles que, bueno, creo que tiveran que pasar máis de 3 anos para que vostedes se deran conta de que un dos problemas fundamentais que existe nas rúas desta cidade é que o seu pavimento é deficitario e que agora incorporen €1,5 millón, pois dá a conta da cal é a súa atención aos problemas reais que teñen os veciños e veciñas desta cidade. E que ademais o fagan a menos dun ano das eleccións municipais, pois sinceramente non sei como cree que podemos calificalo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas, polo Grupo Socialista. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Moi bons días a todas e a todos. Hoxe non debatimos simplemente unha modificación de crédito. Hoxe debatimos aquí unha maneira de gobernar, porque
este expediente deixa unha conclusión moi clara. O problema non é un problema económico, cartos hai. O problema é que vostedes non son capaces de gastalos. Entonces, como non son capaces de gastarles, teñen uns remanentes, que é o que traemos hoxe aquí. Nos vamos votar en contra. Primeiro, porque suscribimos totalmente as palabras do señor Suárez con referencia ao talante democrático. Xa sin meternos na chapuzada da convocatoria, que primeiro é ordinaria, despois é extraordinaria. Bueno, en fin. Tampouco non cuestionamos tampouco que as partidas sexan necesarias. Pero si cuestionábamos que un goberno con maioría absoluta tivese que recorrer a aforros municipais apenas uns meses despois de aprobar un orzamento para cubrir gastos que eran perfectamente previsibles. Porque non estamos falando que ocorrese unha catástrofe, afortunadamente. Non estamos falando dunha emerxencia, porque vostedes traen aquí Caranza como unha emerxencia, pero estuveron un ano con el pim pam pum de a quen lle toca arreglalo. Por tanto, non ocorreu ayer. Nin de gastos imposibles de anticipar. Estamos falando de gastos de personal, de horas extraordinarias, dunha chega á mancomunidade, de pavimentación de viais, que claro, vostede o vende aquí como estos son os grandes proxectos de Ferrol. Home, con todos os respetos, os viais necesitan arreglarse, pero como gran proxecto de cidade, bueno, en fin. Ademais, hai outra cosa, se o hubieran gastado no prazo que tiñan que gastalo de execución orzamentaria, pois non tiñan que traer os pavimentos a esta modificación de crédito. Bueno, en fin, funcionamento ordinario do Concello, é dicir, cuestións que vostedes coñecían cando aprobaron os orzamentos no 2026. Se agora faltan máis de 3,5 millóns para completar estas partidas, a conclusión é evidente. Os orzamentos naceron mal planificados. Pero, ademais, este expediente di que os remanentes municipais non se utilizan para acelerar a transformación de Ferrol, senón para tapar os buratos dun orzamento que xa naceu insuficiente. E iso é o contrario do que debería facer un goberno, porque os remanentes non son un éxito de xestión, a pesar de que vostede aquí di que gracias aos remanentes agora pagamos os pavimentos sin pedir un crédito. Bueno, se se quere engañar a vostede mesma, pois alá vostede. Os remanentes son diñeiro que non chegou á rúa, son obras que non se executaron, son investimentos que quedaron no papel, son barrios que siguen esperando. Porque o éxito dun concello non consiste en ter cartos na conta corriente, consiste en convertir eses cartos en melloras de servicios públicos, en melloras para a cidadanía. E aquí é onde está o verdadeiro problema deste goberno. Nunca un goberno municipal tivo tantas facilidades para gobernar. Maioría absoluta, 11 asesores, estabilidade política, unha situación económica estable. E a pesar de todo iso, presentan peores resultados que gobernos anteriores que traballaron en minoría e con moitos menos medios. Ou sea, unha vergonza, teño que decirlo así. Executan menos investimentos, acumulan máis remanentes e deixan demasiados proxectos anunciados en rematar. Ese é o balance real. Porque gobernar non consiste en aprobar un orzamento. Gobernar consiste en executalo. Gobernar non consiste en facer anuncios. Gobernar consiste en entregar resultados. E os resultados deste goberno son cada vez máis evidentes. Falta planificación, falta seguimento e, sobre todo, falta capacidade de xestión. Señor alcalde, un bo goberno non se mide polos cartos que quedan na conta. Mídese polas rúas que se renovan, polos proxectos que se rematan, polas instalacións que se melloran, pola cidade que deixa atrás. E como a señora Susana sempre nos dice que Ferrol está en movimento, bueno, pois a ver se poñen a mover tamén as obras, porque en ese movimento que vostede di de Ferrol, as obras non se moven. E hoxe, esta modificación de crédito non acredita unha boa xestión, acredita que tiveron que rectificar un orzamento aprobado por vostedes apenas hai uns meses. E acredita tamén que a maioría absoluta non garante unha boa administración cando falla o esencial, planificar, executar e gobernar. Por iso, o Grupo Socialista vai votar en contra. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Turno de réplica, señora concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo.
Bueno, señor Fernández Beceiro, isto que estamos debatindo hoxe é o uso dos remanentes. E isto é un acordo que todos os concellos de España, non é algo de Ferrol, todos os concellos de España están facendo agora, porque sempre se atenden asuntos que non puideron ir incluídos nos orzamentos cando se saben os remanentes. Xa nos gustaría telos incluídos nos orzamentos, orzamentos que facemos, yo os recordo, de 100 millóns de euros, orzamentos dunha magnitude que nunca se verán neste Concello. De todas maneiras, este goberno non perde un minuto, non como outros que xa están de vacacións e algúns de cuyo nombre non quero acordarme levan de vacacións moitos anos. Non seguimos traballando como levamos facendo 3 anos, con responsabilidade cos veciños e as veciñas e con compromiso por toda a confianza que os ferroláns nos deron. Para salir do pozo no que nos meteron Ferrol en Común, o Bloque Nacionalista e o Partido Socialista cada vez que gobernaron esta cidade. Pois, escoitando os grupos da oposición, parece que estamos aquí abandonando proxectos ou deixando de facer cousas. E, en realidad, é todo o contrario. Hoxe vimos a ampliar as actuacións na cidade e a invertir todavía máis nas rúas de Ferrol e a pagar algunhas partidas que todavía veñen do mandato anterior e que nos toca asumir agora ao nós. Non imos facer caso das súas provocacións, xa lle digo, aquí estamos para traballar, é o que estamos facendo. Señor Fernández Beceiro, mentres vostede, en fin, trata de facer política para o seu partido político, nós seguimos arranxando as súas desfeitas e traballando para sacar Ferrol adiante. E que nos piden os veciños? Pois os veciños nos piden que Ferrol crezca. E Ferrol leva 3 anos crecendo en habitantes. E os veciños nos piden que Ferrol crezca en empleo. E estamos chegando históricamente aos 21.000 afiliados á Seguridade Social e nos piden que arreglemos os baches e que paguemos as facturas e por fin deixemos as contas claras. Poñan vostedes as florituras que queiran, pero esta é a realidad. Nós temos as cousas moi claras. Nós nos debemos aos veciños e ás veciñas. Con eles é con quen nos temos que poñer de acordo. E o noso compromiso é con eles. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, eu veño aquí a facer política. Son concelleiro dun grupo municipal. A nosa labor é fundamentalmente política. Eu entendo que calquera acto cotiá é político en sí mesmo. Mesmo cando se ría a señora Sanjurjo está facendo política nese mesmo momento. Aquí todos facemos política. Insisto na súa falta de democracia, en confundir a capacidade de traballar, eloxiable, dende logo, coa democracia que temos que exercer e a responsabilidade que temos de chegar a acordos, que sempre se fixo co remanentes de tesorería, menos neste mandato, e o seu talante negociador queda evidentemente demostrado cando todos esos orzamentos dos que presumen en ningún momento se chamou a ningún grupo para negociar. Nos, de boa fe, inxenuos de nós, mandamos no primeiro orzamento unha proposta de investimentos que tiveron a xentileza de aceptar 2 deles, voulle dicir cales son, para que poda visitar esas obras e tomamos un café por ali cerca, se quere tamén, que está de moda, como son a Estrada de Pazos e a Casa de Carballo Calero. Tiveron a xenerosidade de nese primeiro orzamento chamarnos e dicir que todas as nosas propostas, que eran 20 e pico, esas 2 quedaban aceptadas. Pois, ben, aí están. Eso demostra pues, que vostedes non que gobernen coa cidadanía ni cos grupos políticos, gobernan con vostedes mesmos e con ninguén máis. E todo ese incremento de emprego e de poboación que se atribúen, quero recordarlle tamén que se seguen a dinámica do seu partido a nivel estatal, aprobando en todas partes onde poden isto da prioridade nacional, esa poboación que ven a traballar é poboación migrante e o van ter moi difícil coas súas políticas. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Decían vostedes que o uso dos remanentes se
é o que estamos a debatir hoxe aquí e o que acontece en todos os concellos. Bueno, acontece en todos os concellos que teñen remanente. E o que característico da proposta que vostedes hoxe nos traen aquí é que sumados os 3,63 millóns de euros vostedes xa destinaron de maneira unilateral 8,32 millóns de euros de remanente sin que teñan o mínimo debate público, é dicir, 12 millóns de euros, que creo que é unha modificación sustancial dun orzamento municipal que vostedes supostamente aproban cuns obxectivos e cuns criterios. Por tanto, creo que é obvio que é cando menos neglixente a súa xestión económica, ademais de arbitraria. E isto que vostedes chaman provocacións, pois mire, máis que provocacións é falta de explicacións. Porque vostedes hoxe aquí non deron explicación de ningún tipo, como tampouco fixeron nas comisións informativas. Isto que vostedes chaman provocacións é ser incapaces de argumentar as denuncias e as críticas que desde o Bloque Nacionalista Galego lle facemos por que non exista persoal suficiente para prestar os servizos básicos no Concello de Ferrol, porque destinan vostedes cantidades cada vez máis importantes de diñeiro a propaganda e a feitos que non deixa de ser castelos no aire, que non teñen concreción, como a referencia que fixen antes a imaxe suposta do Museo de Ferrol, que ande de hoxe seguimos sin contar con ese museo, ou esa famosa marca Ferrol que vostedes inventaron ao chegar ao goberno desta cidade, ou siguen sen dar explicacións de por que vostedes non defenden os intereses municipais e deixan de priorizar destinar medio millón de euros a pagar as demandas das empresas privadas que prestan servizos en esta cidade, que ademais deberían de ser de xestión pública e de xestión directa. E como lle dixen, tampouco son capaces de explicarnos por que a menos de un ano de que remate o seu mandato non teñen feito nada para resolver os problemas de pavimentación que ten esta cidade, e agora nos aparecen con 1,5 millón de euros sin aclarar exactamente cal é o seu destino, obxectivos e a maneira en que van a planificar o seu gasto. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, contestándolle algunhas das cousas que dixo a señora Sanjurjo, dixo que non se puideron meter no orzamento estas partidas. Eu pregunto, por qué? Por que non se pode meter no orzamento unha partida de salarios ou da mancomunidade? A mí me gustaría saber por qué. Porque non o entendo. Non o entendo. Os salarios, home, sabemos as plazas que convocamos, a xente que se vai incorporar, que hai unhos socorristas que van a empezar a traballar, pero todo eso sabemos como cando facemos un orzamento. Por que non se mete? Hai outras, dice, non se puderon meter no orzamento. Home, os pavimentos estaban no orzamento. O que pasa que non os gastan. E como non os gastan, hai que volvelos a meter. Encontraron isto metido nun pozo. Bueno, mire, temos mellores execucións presupuestarias, deixamos unha economía estable, en minoría, gobernos en minoría, e vostede di que encontraron un pozo, entonces ahora onde están? Nas catacumbas, porque están moito peor, teñen peor execución orzamentaria, obras paradas, xa me explicará, con maioría absoluta, máis asesores que nunca e todos os medios a súa disposición. Mire, eses discursos propagandísticos que nos fai desde o primeiro día, pois que Ferrol está en movimento e todas estas cousas, que os veciños e veciñas están con vostedes, despois de 3 anos de goberno cada vez o cree menos xente. O creerán pois, os seus votantes, me imagino, a mellor non todos, pero cada vez o cree menos xente. E mire, outra cousa, se tivera vergoña non falaba de emprego neste pleno, pero non ten vergoña, porque que fixo o goberno municipal polo emprego nesta cidade? Non quere decir? Nada, xa ve digo que nada. Despois dice, hai que pagar 2 cousas que veñen do goberno anterior. Claro, porque cando fixeron o orzamento non o sabían, non? Colleron cousas do 2021 que a colleron desprevenida totalmente.
Mire, levan 3 anos gobernando. Xa non poden mirar polo retrovisor. Xa son vostedes responsables únicos do que está pasando. Teñen maioría absoluta, eu repito. Teñen 11 asesores. Teñen estabilidade. Teñen máis medios que nadie. Pero teñen peores resultados que os gobernos anteriores. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Breve turno de peche, señora Sanjurjo. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, os únicos que miran polo retrovisor son vostedes. Nos miramos para adiante. Señor Fernández Beceiro, non os metimos nos presupostos porque hai que igualar ingresos e gastos. Vostede nunca fixo ningún presuposto e claro, por eso a veces se lle esquecen estes detalles insignificantes. A pesar dos seus intentos de bloquear a cidade, este goberno, con este alcalde ao frente, seguiremos traballando. Agora, con este aumento de fondos para acometer novas inversións e novas actuacións. E en breve, xa facendo os presupostos do 2027, o noso quinto presupuesto neste mandato. Díganlle a Pedro Sánchez que veña a Ferrol, que aquí sabemos facer presupuestos, que veña aquí e aquí lle enseñaremos. Aquí en Ferrol imos polo quinto e aprenderá a facer presupuestos. E pode vir coa súa muller, que aquí non lle fai falta o pasaporte. Moitas gracias. Moitas grazas. Imos votar xa. Votos a favor da proposta. En contra. Queda aprobada a proposta por 13 votos favorables e 11 negativos e unha abstención. Moitas grazas a todos. Levantamos a sesión. Toma, llévase.